Hola a todos. Bienvenidos. Welcome back to Flirting with 40. Today we're going to read chapter 3 of The Little Prince in Galician. The title of The Little Prince in Galician is O Principino. Vamos. Capítulo 3. Tardé mucho tempo en comprender de onde vina. O principiño, que me hacía muchas preguntas, semejaba que nunca oía las miñas Fueron palabras pronunciadas o chou las que me revelaron o segredo poco a poco. Así, cuando se decató por primera vez de presencia de meo avión, non vos pintaré meo avión porque sería un debucho demasiado complicado para mí, preguntóme, ¿qué cosa es esa? Isto non é unha jousa, un boa, é un avión, o meu avión. Sentíame orgulloso de dicirle a que o voaba. Entón exclamou, como? Que eches do feo? Si, sí, modestamente. Que gracia! E o principiño soltou unha gargaleada que me molestou moito. Gústame que as miñas desgracias se tomen en serio. Después engañó, Logo, ¿ti también ves doceo? ¿De qué planeta es? De repente un cachiño de luz iluminóme o misterio de su presencia. E Preguntéle bruscamente, «Luego, ¿ti ves do otro planeta? Pero no me respondeu. Meneaba cabeza con dozura, oleando detidamente o avión. Claro que andando en ribadizo non podes vir de moi longe. E fundiuse un sonho que durou moito tempo. Despois, sacando ao año de seu peto, abismouse na contemplación de seu tesouro. Xa podedes imaginar canto me puido intrigar esta semiconfidencia sobre os outros planetas. Esforcéime por saber algo máis. De onde ves, meu rapaciño. ¿Dónde está esa terra tua de que falas? ¿Para dónde quieres llevarlo, meu año? Después de meditar un entre en silencio, respondióme: O medior de caixa que me deches, que por la noite, le servirá de casa. Seguro. Ese esbo, bo, también un jacorda en un estaquilla para que o tengas atado por día. a miña proposta chocoule ao principiño. Atalo, que idea máis rara. E que se non o atas, irase e poderase perder. O meu amigo riu de novo gargaleadas. Pero aonde queres que vaya? Non sei, pode tirar todo dereito para adiante. Entón, o principiño advertiume con gravidade. Non importa, na miña terra é todo tan pequerrichiño. E, con certa melancolía, quizáis, engadiu. Camiñando todo dereito para diante non pode ir moi lonxe. Moitas grazas por ler comigo hoxe e vémonos a próxima. Chao, chao.